E fíxense, o señor Rueda xa está vendo o futuro, porque que me pide a min que faga o seu traballo. Pídeme a min que eu faga de presidente. Vostede non consigue a transferencia da P9 e a culpa é do BNG. Vostede sabe que está no tempo de desconto e que en canto se convoquen as eleccións este país deixará de ter un presidente ao servizo do Partido Popular de Madrid e terá unha presidenta ao servizo dos galegos e das galegas. Claro que sí, claro que sí. Menos traballar para o Partido Popular de Madrid e máis traballar para Galicia.